Ola a todos e todas. Desde a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña queremos celebrar con vos o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia. Na nosa universidade hai científicas e investigadoras facendo descubrimentos fascinantes e esta é a vosa oportunidade para coñecelas de preto. Que vos propoñemos? Pensade nunha pregunta que vos gustaría facerlles. Pode ser o seu traballo, os seus descubrimentos ou como é ser científica. Gravade un pequeno vídeo co vosa pregunta e enviádeo. As científicas responderámos e así entraredes nun sorteo para visitar un dos nosos centros de investigación aquí na Universidade da Coruña. Será unha experiencia única. Anímate e atrévete a pescudar con elas. Ola a todas e todos, eu son Belén Montero e son química. Sí, desas que levan bata branca e que se pasan o día no laboratorio facendo misturas raras que de vez en cando che deixan os pelos de punta. Vamos, que son unha científica. O certo é que de pequena quería ser perruqueira. Xa vedes que non ten nada que ver co que son agora. Digamos que me decantaba máis por unha profesión que se supoñía que era de mulleres. Pero sempre fui un poquinho diferente e non me gustaban tanto as casas de nenas como se supón que me deberían de gustar. Mais adiante no instituto empecé a collerlle o gusto ás ciencias e sobre todo a química. Tiña unha profesora, unha muller, que me inspirou moitísimo. Ela fixo que me interesase pola química e, sobre todo, que me dera conta de que rapaces tamén podemos ser científicas. Entón pensei, se ela puido ser química, por que non vou poder selo eu? Entón decidíme e estudiei esta carreira. Imaxinade vos a miña sorpresa cando cheguei á facultade o primeiro día e me din conta de que éramos máis rapazas que rapaces. Cando rematei, fixen o doutoramento na Escola de Enxeñería de Ferrol, no ámbito dos materiais poliméricos. E vos preguntaredes, que é iso? Pois moi fácil, traballo facendo plásticos. Aquí agora vos era un poquinho máis coñecido. Efectivamente, dedícome a facer plásticos para o seu uso na vida cotía, como esos nos que envolvedes o bocadillo da merenda. Pero non fago calquera plástico, No noso grupo facemos bioplásticos, é dicir, plásticos que son renovables e biodegradables. Sabedes o que significan esos dous términos? Renovable e biodegradable? Bueno, douvos unha pista. No noso equipo traballamos día a día para facer un mundo máis sostible. O certo é que resulta moi gratificante cando tes bons resultados e podes contribuir a que todos e todas teñamos un futuro e un mundo mellor. Que vos parecería continuar o noso legado? Son Cindy Seada, investigadora do Grupo de Construcción da Universidade da Coruña. Dende nena, tiven moita curiosidade por todo o que me rodeaba. Así que despois de estudar Enxeñería de Camiños, decidín adicarme a investigar sobre a construcción sostible con formigón. E que é iso exactamente? Pois o formigón é ese material duro como unha pedra que empregamos para construir a maior parte dos edificios e pontes que temos ao noso redor. Compónse de cemento, area e auga, e é un dos materiais de construcción máis empregados a nivel mundial. Por este motivo, é moi importante facelo o máis sostible posible. No noso grupo de investigación, deseñamos e estudamos todo tipo de formigón sostibles, sustituindo parte dos seus componentes habituais por outros materiais, como, por exemplo, os residuos de construcción, da industria da madeira, da nanocelulosa, cunchas de mexillón e incluso fibras da roupa como a que levas posta agora mesmo. Para isto, é preciso facer moitas probas, e aínda que non é sinxelo, acabamos por obter solucións máis sostibles, que duran máis no tempo e que incluso son máis eficientes, como a fabricación de formigón por impresión 3D. Se queres saber máis, envíame estas preguntas. Ola, son Irene González, abogada, estudante de doutoramento e investigadora da Universidade da Coruña. Deciden estudar Dereito hai xa moitos anos buscando axudar as persoas a superar as injustizas, convencida de que para lograr un mundo mellor tamén tiña que lograr un mundo máis xusto. A miña investigación trata sobre como a información falsa ou manipulada, o que chamamos desinformación, afecta aos nosos dereitos e tamén á propia democracia. Actualmente estou dentro dun grupo de investigación xunto con compañeiros e compañeiras de outras universidades de España no que abordamos de xeito específico a como afecta a manipulación informativa en materia de igualdade de xénero. Este é un campo no que constantemente a desinformación é utilizada para reforzar e alimentar os prexuizos existentes, os estereotipos de xénero, buscando así forzar un distanciamento aínda maior entre as distintas posturas. Analizamos a diferenza de trato a hombres e mulleres dende medios de comunicación e redes sociais, onde mulleres periodistas, activistas ou políticas, por exemplo, a miúdo
son criticadas non pola súa actividade profesional, senón que son ridiculizadas, a súa opinión menos valorada ou a súa capacidade posta en dúbida. E todo isto entre inapropiados comentarios sobre o seu aspecto físico. Por todo isto, a vos, estudiantes, pídovos que non vos deixedes enganar por ninguén. Se xades máis de ciencias ou máis de letras, sodes capaces de lograr aquilo co que soñades. O único que tedes que ter claro é cal é a vosa meta e loitar para cadala. Precisamos máis mulleres investigadoras que proben que un mundo máis xusto e igualitario é posible. Queredes acompañarnos? Hola chicas y chicos, soy Natalia Fernández, doctora en Biología Molecular y Celular y trabajo como investigadora en la Universidad de La Coruña en el campo de la toxicología. Mi especialidad son los nanomateriales. ¿Habéis oído hablar de ellos? Nosotros estudiamos cómo estos materiales muy pequeños afectan a la salud humana y a los ecosistemas y cómo podemos utilizarlos para detectar y curar enfermedades neurodegenerativas y tumores cerebrales. Pero llegar hasta aquí no fue fácil. Cuando tenía vuestra edad tenía más o menos claro que quería ser científica, así que decidí hacer la carrera de biología. Ya en la universidad me sorprendió que las mujeres éramos mayoría, pero muy pocas hicimos el doctorado y continuamos con la carrera investigadora. Esto nunca me desanimó. Siempre pienso en ejemplos inspiradores de científicas pioneras en sus campos que no se detuvieron ante los obstáculos y consiguieron romper todas las barreras de su tiempo. Hablando de caminos difíciles y llenos de obstáculos, os propongo un reto. ¿Sabéis quién es Rosalind Franklin? Su trabajo ayudó a marcar un hito en la biología. ¿Sabéis de qué gran descubrimiento os hablo? Investigad y reflexionad sobre su historia. Tened claro que conseguir vuestras metas necesitará esfuerzo y perseverancia. Si algo os apasiona, trabajad duro y buscad vuestro camino. Y recordad que el futuro está en vuestras manos. Un saludo. Bos días, chamo-me Margot Chloe Campetela Vilela e quero compartir con vos a miña traxectoria profesional. En primeiro lugar, quero comentar que estudei unha filoloxía francesa. Sí, sendo francesa, estudei iso. E dedicome a literatura dende moi nova. De feito, ata o punto de publicar o meu propio libro que se chama Aprendendo a vivir, cousa que na miña vida houvese chegado pensado a facer, sobre todo de nova. A maiores estudei un mestrado en educación para ser profesora de francés, o cal me encanta e considero super importante, xa que o francés é unha das linguas máis faladas do mundo. E tamén sou estudante de doutoramento en lingua e literatura comparadas, onde comparamos diferentes campos como da literatura con política, economía, sociolingüística ou filosofía. É dicir, un pouco de todo. Isto fago na Facultade de Filoloxía de aquí da Coruña e, como podedes ver, moi completiño todo, porque estudar un doutoramento no campo da literatura non é nada fácil. Ser de letras non é unha elección por facilidade, nin é algo que non che leve a ningún lugar. Eu levo moitos anos sendo profesora e levo 2 sendo estudante do doutoramento. Ademais, estou rodeada de persoas capaces, intelixentes e profesionais. E aunque non fagamos cousas espectaculares como ir ao espazo, descubrir curas contra enfermedades, as persoas que nos dedicamos ao campo das linguas somos necesarias para a traducción de textos ou de conversas tan relevantes como son as que suceden na sede da Unión Europea. Somos tamén as que podemos ensinar idiomas, o que é fundamental nun mundo como o noso, e moitísimas cousas máis. Espero que, a pesar do cortiño da presentación, estedes interesadas en lanzar algunha pregunta que estarei encantada de responder. Saúdos! Ola, meu nome é Raquel Santiago Romo, eu estou na miña etapa predoutoral, o que significa que estou traballando na miña tese doutoral na área das ciencias sociais. Eu en concreto estudo turismo e xénero, e esta inquietude por estudar este fenómeno social ven dada porque cando era nova eu estaba estudiando e observei ao meu redor na aula que a grande parte das persoas que ali estábamos éramos mulleres, pero que a realidade laboral era que os postos de dirección e xestión estaban ocupados por homes. Entón, dende aquela, eu quixen investigar as barreiras que nos impedían ás mulleres acceder a eses postos.
É verdade que a investigación conleva moito traballo, pero tamén ten moitas satisfaccións. Por exemplo, este verán tiven a sorte de desfrutar dunha bolsa de estudos nos Estados Unidos, 3 meses de verán ali, e tamén temos moitos froitos como son as publicacións. Por exemplo, con meu grupo de pesquisa, que se chama Aspertours, e que pertence á Universidade da Coruña, pois, entre outros, temos este libro, vale, que é Xestión, Turismo e Xénero. A verdade é que calquera inquietude ou calquera pregunta que vos pagades e que teña que ver coa sociedade pode ser resolta a través das investigacións en ciencias sociais. Polo tanto, a vos, que vos inquieta? Que vos gustaría coñecer de algún comportamento da sociedade actual?